Manuel Jorge debería ser un nome ben recoñecido en Chantada, mais por circunstancias da vida, poucas persoas aquí saben de momento de quen se trata. Igual, se lles falamos do Manolito da Fonte Arcada, haberá xente de avanzada idade que o recoñeza, e é que este home deixou fai moitos anos as terras do Asma para recorrer mundo e converterse non só nun exixente e orixinal arquitecto, senón tamén nun talentoso pintor con máis de 2000 obras de diferentes estilos e técnicas. Asentouse nos anos 70 na vila alicantina de Xávea xunto a Cristina Snellman, recoñecida pintora finlandesa coa que compartiu a súa paixón ata deixarnos hai pouco no 2014. Visitámolo pasado setembro con motivo dunha retrospectiva da súa obra exposta en 3 espazos do lugar. É que Manuel Jorge está ben recoñecido nesta zona do Mediterráneo, sobre todo como arquitecto, tanto que ata ten unha rúa ao seu nome. Conta ademais, dende 2003, cunha fundación propia que se encarga da difusión e xestión da súa obra. Recoñecido forasteiro en Xávea e descoñecido en Chantada. Por iso, pouco despois de conmemorar as letras galegas, queremos recuperar dentro da nosa cultura a Manuel Jorge, que a pesar de levar uns 70 anos fora de Galicia, non esqueceu a súa lingua nin os seus recordos. A infancia é máis importante que nos pasa na vida, é o que nos forma. E se tes unha infancia feliz, o resto da vida se nota. A min, cando chove aquí, entrame, non sei se é a morriña ou que é, pero eu acórdome moito da infancia, que chovía, pero estábamos na calle, xogábamos ao fútbol cunha pelota de trapo, e uns cordós que facíamos. En fin, eu tuve unha infancia moi feliz, moi feliz. O sea, hoxe empecélle a tomar o gusto ás matemáticas porque tuve dous profesores que sentían as matemáticas, e iso axúdache moito. E un era don Constantino, que en paz descanse, e outro era o Modesto, o Tito de Abreu, que lle chamaban. Manuel Losada, claro, era unha muller extraordinaria, que tiña moi boa formación, e tiña que loitar con uns nenos salvajes que éramos nós. E a pobre sufría moito. A min deu as primeiras clases de dibuixo, e eu entón non me gustaba moito dibuixar, e incluso a veces levaba os dibuixos que facía o meu irmão para probar. Logo, máis tarde, empecé a sentir algo raro, e só se me pasaba cando dibuixaba, porque eu, en realidad, non había visto un museo hasta que cheguei a Madrid. O sea que eu estudiei o bachillerato en Chantada, e logo fun a examinar a Lugo, e logo fun a Santiago a reválida, e dai xa me fun directamente a Madrid. Claro, cheguei a Madrid feito un salvaje, sin ter idea de onde me metía. E tardei 7 anos en ingresar na Escola de Arquitectura. Suspendéronme 23 veces en dibuixo. Eu non conocía a nadie, era un pobre desgraciado que viña do pueblo ali sin recomendacións de ningún tipo, e era difícil, sí. E xa dibuixaba ben, pero era moi difícil. Eu estaba cansado xa, pero o meu pai e a miña mãe, con todo o sacrificio económico que estaban facendo, cando lle dixen que me habían suspendido un dos últimos examen, mandoume un telegrama enseguida dicindo: sigue, que lo conseguirás. Conseguino polos meus pais, senón eu solo non podía. Pero eles sempre me animaban, e gracias a eles, o sacrificio
Diles, pois hoxe estou aquí, o pouco que son debo yo a eles. Cando entrei na Escola de Arquitectura e me din conta de que ali non aprendía nada, o meu ideal era ir ao Museo do Prado, a ver a pintura negra de Goya. E pasei máis horas nos museos que na Escola de Arquitectura, por suerte. E aí foi onde me entrou xa as ganas de pintar. Entonces había un pintor moi bon naquelas que era Tavera. Eu fun ali a pintar e a dibuixar con el durante 7 anos. E durante esa estancia en Madrid, pois a veces xuntábamos 3 amigos e facíamos murales pos portales e pagábamos un pouco, entonces facíamos unha escapada. A primeira que fixemos foi as islas, a Ibiza. E aí foi onde eu mamei a arquitectura mediterránea. E dixen, coño, esta é a arquitectura que quero facer eu. En canto pude, fun a vivir a Menorca. Fun a Cadaqués, e Cadaqués naquela época era un centro de arte. Estaba cheo de pintores, escultores, músicos, escritores. Entonces todas as noites facíamos unha festa nun estudio. E nunha destas festas conocín a Cristina, que estaba pintando ali tamén. E desde entonces pois xa non nos separamos máis. Cos meus pais falaban galego, cando quería, para aprender. Por eso colleu o acento galego. E cando chegaba a aduana dicían, usted é gallega e tiene un pasaporte finlandés. Sí, tiña moi bon oído para eso. Cristina iba a Finlandia porque tiña as súas exposicións, pero eu fun a chantada, pintei o retrato do meu pai que está na exposición, e pintei bastante ali. E despois volveu Cristina e viñemos a Cadaqués, pero claro, Cadaqués no inverno é distinto que no verao, porque hai unha tramontana e un vento frío e ali non hai quen poda vivir. E fomos baixando por aquí, vendo pobos, e ao chegar a Javea, era o mes de xaneiro, e había o que chaman aquí as calmas de enero, que está o mar como un espello. Isto era un puebliño olvidado do mundo porque non está na carretera general. E logo un día Cristina dixo, ya encontré el terreno donde vamos a hacer la casa. Non había auga, nin luz, nin había nada. E fixemos a casa ali e vivimos 7 anos sin luz, felices. Íbamos co sol, levantábamos cedo, acostábamos cedo. Foi unha boa época, traballamos moito. Eu fixen naqueles anos as primeiras casas aquí, e así empecé a facer a arquitectura, pero nunca deixei de facer pintura. E logo tiña un apoio moi bon que era Cristina. Por iso digo que a intervención da muller na arquitectura é moi boa. A arquitectura non se pode facer só no estudio. O que sale do estudio generalmente é moi frío. A arquitectura ten que ser máis humana, apreciar o entorno, respetalo, e non cortar árboles para meter bloques de hormigón. É mellor quitar os bloques de hormigón e meter árboles. Eu, máis ben que un arquitecto, considérome un artesano. Teño alma de artesano. E cando salín da Escola de Arquitectura, salías dali sin saber, sin tener puñetera idea
do que era un ladrillo. E claro, ao principio pásalo mal, pero eu paseino moi ben porque me fixen amigo dos albañiles, estaba ao lado deles, de vez en cando collía o palustre, dáballe igual que eles, éramos amigos. Mira, unha casa é moito máis que o que se dice así simplemente unha casa. Unha casa ten que ser algo donde ti te atopes a gusto, donde cando estás lexos tes ganas de volver a ela, e cando entras a ela ti alegraste, pero tes que notar que ela tamén se alegra de que ti volvas a casa, non? Si, o que máis fixen foron casas individuales, que é o que me encargaron. Aquí en Javea pode haber como 100, así en números redondos. Quizá haya máis, pero casi todo está aquí. Son moi difíciles de ver, están metidos entre a naturaleza e hai moitas que a xente non conoce. E creo que se caracteriza por algo é polo respeto ao entorno e á naturaleza. Fora de aquí, pois fixen unhas cousiñas en Madrid, nas aforas, colaborei nuns proxectos en Valencia, e colaborei en proxectos en Helsinki, e logo fixen unhas obras eu solo en Riad, a capital da Arabia Saudí. Unha ermita gustaríame moito facela, é que eu teño moi dentro o románico, que é o que máis me interesa da arquitectura, e o pórtico da Gloria de Santiago, que quizá aí empezou a miña afición. Cando eu fun a examinarme da reválida, vin o pórtico e estuve ali mirando moitas horas no pórtico da Gloria, e aquelo creo que foi a semilla que me levou por ese camiño. Estou seguro que sí, que ali empezou. Ahora levo casi 7 anos parado. Menos mal que teño a pintura, estou proxectando cousas, iso non podo deixalos, é como parte da vida, non? Eu non me considero pintor, porque o camiño e o traxecto do pintor é distinto. Eu sou como un vicioso da pintura, que pinto porque teño o vicio de pintar, e pinto porque o necesito, pero sin outras aspiracións. Aí estou moi tranquilo, pinto, se me sale mal volvo a facelo, experimento, fago o que eu quero, sin que sentir nadie detrás que me está impoñendo algo. Manuel Jorge expuxo alá polo ano 61 a súa obra en galerías de Barcelona, Madrid e Santiago de Compostela. Pero despois botou preto de 50 anos pintando sen sacar nada á luz. E aínda hoxe non pon en venta a súa obra. Libre deste xeito de verse condicionado polas exixencias do mercado da arte. Porque non me gustaba o ambiente. Eu pinto, porque me sale de dentro, porque necesito pintar, pero nada máis. Non vendería ningunha obra miña por diñeiro, vendería por tempo. Por exemplo, se me por este cuadro canto me das? Douche 7 meses ou 6 meses, eu así sí. Home, sempre é grato que alguén que entenda che diga, home, isto está ben, coño, telo que expoñer, que se vexa, que se conozca. Isto que fixeron a fundación para conservar, dar a conocer e tal, pois está moi ben. Quizá cando eu me vaya, pois
isto podo viaxar e podo se conocer, pero mentras eu estou aquí estou moi ben así, oye, eu non quero nada máis. Pero sí que me gustaría ir a Galicia antes de que se me acabe o tempo e facer unha boa exposición. E volver cos meus fillos, non? Que ao fin e ao cabo son os meus fillos, porque outros non teño. Eso creo que llo debo a Galicia. Porque ao fin e ao cabo o que mamamos queda para toda a vida, e iso é o que dura, e iso teño moi dentro. Mira, eu teño alma galega, celta pura, e sigo sendo celta, e o Mediterráneo tírame moito, e tírame máis para a arquitectura que para a pintura. Eu a pintura sigo pintando como se estuvera enchantada, coa miña abuela e cos... Aquela época teño tan metida dentro que sigo ali, eu sigo ali. E aquela luz de cando chove, esa levo adentro toda a vida. E cando pinto nótase bastante. Sabedes eses retratos grandes, oscuros, aí está toda a chuvia de Galicia metida, sin duda ninguna. E algo que non podo renunciar e non olvido nunca. Home, Galicia, pois, é a terra onde nacín, a que me deu a lengua que máis me gusta falar, que falo mal, pero teño moitos bons recuerdos de Galicia.